xa antes de estar en Astano, non xa de chaval, que me chamaba a atención a cantidad de xente que viña desde a capela, todos en bicicletas. E logo, cando entrei no estaleiro, debaixo das gradas, había uns ganchos de ferro, e se colgaban ali verticales, pero a tira de bicicletas. Non sei, ali había ganchos igual para 60 ou máis, quizá. Porque logo eso, a pasar o tempo, claro, xa a xente deixou de vir en bicicleta, pero... E claro, o problema era, desde arriba baixas moi ben, pero logo para subir, e daquela, ti imagínate na época chovendo, eso, carretera sin luces, sin asfalto, que era grava, era dura a cousa. Seguramente había pinchazos, habría de todo, non? Aí arriba, cerca do cementario, había unha curva que era un S que aí rompían nos camións, palieres e todo. Era unha zona aí que estaba xa acabada dos camións que viñen da canteira e as bicis pasaban fatal, non? Daquela se metera o Capela, que viña desde as Neves, que era un bus que iba collendo xente e a levaba, xa era un alivio, en vez de ir a pé ou na bici, non? Sobre todo no inverno, que foi gradual, porque quizá penso eu, nos 70 e pico foi cando xa empezaron a aparecer máis motos primeiro, xente que viña xa en motos. E despois, claro, xa máis adiante os coches, cando empezou os 600 coches destos xa, o 850, que xa era un coche, eu tuve un 600 tamén. E, claro, motorizarse a cousa cambiou. E a mellora das carreteras tamén, o asfaltado e todo eso, e o alumbrado.